boca. No te vayas, no te vayas, no te vayas. ¿Dónde vas a estar, bello? Que al carondún seductor, aquí estás a salvo de odiseas, de otros cantos de serea. Seguimos en Con Barro, estamos aquí con dos integrantes de Banda Krivinsky, con Sergio e máis con Pablo, se non me engano cos nomes. Para que non os coñezan, Banda Krivinsky, un grupo que fai música popular dun país inexistente, unha definición que hai por aí pola rede. Bueno, estiveron aquí hoxe presentando algún dos temas do disco novo que ainda non está, no, do Circus Afe. Que cando, para cando estará, Sergio? Podes decir ou non? Sí, metémonos no estudio, así que rematemos un par de boliños que temos, metémonos no estudio. Este ano fixemos algo que non era moi común na banda, que era probar os temas en directo antes de gravalos. Bueno, creo que vai coller unha forza que xa nas composicións de discos anteriores estaba en Banda Krivinsky. Creo que este ano imos engadir esa forza dos directos, esta forza que acabamos de recibir aquí en Con Barro. Vai ser, bueno, espectacular polo menos. Funcionaron ben, Pablo, que opinas? Te funcionaron os temas do disco novo e tal, probándos non só aquí, máis sitios, vedes que van indo ou non? Sí, vamos vendo de que hai resposta, de que van funcionando cosas como estribillos, que antes era moi difícil, antes era todo en ruso, e era difícil, pero bueno, hai grandes aportes de Sergio aí, e eso está guai. Sí, porque o Sergio ti non estabas de comezo, tocaxe en Anfibia, tocaxe na Matumbá, pero en Banda Krivinsky levas un aniño ahora, ou algo máis, xa, non? Sí, algo máis. Fixeronme oficial cabaleiro hai uns meses, pero sí, un pouco para, bueno, para darlle empaque un pouco tamén a saída do terceiro disco deste Circus Afe. Bueno, aí dando todo o que sei facer e o que sabemos facer todos aí arriba. Pois, bueno, máis nada, que xa está comezando SES aí detrás. Nada, quedes cun temiña de Banda Krivinsky o vivo, atentos á saída do novo traballo Circus Afe, pois nada, nuns meses. Macaca, teño tres vacas, unha rubia, outra livia e a Candela. Patacas, é un somier para pechar.